persoas LGTBI non son respetados. Seguimos a ser un dos colectivos máis vulnerables ante os delitos de odio. As agresións que suceden constantemente demostran que a maior visibilidade máis casos de LGTB-fobia, amosando que vivimos nunha sociedade que, a pesar dos avances de leis, medra corrompida pola desigualdade e o machismo, atacando calquera condición que se separe da norma, que nos impón o heteropatriarcado. Hoxe, máis que nunca, temos que seguir traballando en conxunto para acadar a igualdade real, para deixar claro que estas imposicións non nos levarán de volta ao armario e por iso o movemento LGTBI galego estamos unha vez máis unidos na loita. Nos mesmas en Vigo, Utrei en Santiago, Alas na Coruña e Arelas e Aras Lugo en Lugo. Apoiado por todas as persoas, asociacións e colectivos que están en lista visible. Queremos manifestar o noso profundo rechazo o que actos como este acontezan en calquera parte do mundo e que sigan dándose leis en supuestos estados de dereito como a da prohibición de doar sangue ás persoas LGTB, que respalda a LGTB-fobia institucional. O noso máis profundo pésame ás familias, amigos e coñecidos das vítimas da masacre de Orlando. Agora vamos proceder a un minuto de silencio.